Bueno, estamos aquí co invitado de honor da carreira de meaño. Non se asusten, non vai a correr Pedro Nimo, que correu a maratón de Berlín dos campeonatos do mundo coa selección española fai unhas semanas, está lesionado ainda. Está aquí para dar o pistoletazo de salida. Damos as gracias pola súa presencia. Envidia, sintes, hoxe aquí. A verdade é que sí. Sí. Gostaríame poder correr, fora máis rápido ou máis lento, pero non pode. A experiencia de Berlín, primeiro, como estás? Como estás na perna? Bueno, todavía algo coxo e a rotura terá que ir pegando pouco a pouco e hasta dentro de 4 semanas pois non poderei correr, así que ahora a morrerme de envidia vendo o resto. Bueno, despois temos en o botello de Albariño, vamos a probar entre os dous, vale? Nada, o por feito que pase que non sei se axudará a curar, pero bueno, di que as penas con viño son menos penas. O Albariño cura todo, hasta a gripe A, me dixeron outro día. O sea que... Pois entonces a ver se levo unha caixa, non unha botella. Vale, Pedro, vémonos. Un detalle para que teñas el recuerdo noso que pase por aquí e ahora vai o pistoletazo de salida, Pedro. Vamos para ali. Esto, a ver como va el océano. Venga, hombre, tenemos las fotos y vamos a pasarnos corriendo. Tenemos un aplauso para Crespo. Dale un aplauso aquí a Crespo, ¿sí? A ver,